Ben, señoras e señores, benvidos ao Voltas co Prato. Son as 7 menos 5 da tarde. Estamos cociñando en directo, como todas as tardes na televisión de Galicia. Estamos no Voltas co Prato. Xa sabedes que somos xente boa, xente de ben. Nós intentamos portar ben coa xente, así que pedimos un pouco de amor recíproco. Así que seguídenos en @Voltas co Prato, porque aí temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano con xente espectacular, maravillosa, como a que ven no día de hoxe, porque temos que recibir cun fortísimo aplauso aos artistas destes fogóns, aos artistas das cociñas do Voltas co Prato, que pasen, por favor, Xulio Mato, Begoña Vázquez, un aplauso para eles. Hai que correr, Como corre, Ostras, casi me quedo parmada ali atrás. É que estás xa practicando para correr diante dos bichos no entroido, non? Por que? Claro, no, eu non corro moito no entroido, No. corre todo o ano. Bueno, corres todo o ano. Correndo todos os días. No, pero un entroido estou tranquila, sou unha persona tranquila. Estás tranquila? Fago as comidas, fago as cenas, Entón, salgo un rato, salgo por a mañá, intento salir un pouco por a tarde. Estou en acción todavía, No, pero con tranquilidade. Con tranquilidade. Con tranquilidade. Como estás, Xulio? Moi ben, moi ben. A vida trátate ben? Bueno, Bueno, Sí, non me tes podo queixar. Tes algunha queixa da túa vida que queiras compartir con nós? no, sería obsceno, se me queixara. Pola túa parte? Sí. Crees ti? Sí, Estás no, contento? digo cho eu. Estás contento coa túa vida? No, home, é a que teño. Hai que che tocou. Claro. Begoña, ti tamén estás contenta coa túa vida? Sí. Algunha queixa? Ti eres moi de queixarte. Tes algunha queixa? Por Porque- favor, tes aí a túa cámara. E ti tes algunha queixa do teu bidón? Eu non Espera. teño queixa ningunha. Eu Aí vivo está. ben, eu que me queixo é de que fago moitos kilómetros, sempre. Bueno. É da miña queixa. Bueno, además... Porque eu quero un helicóptero, pero non me chega para nada. A ver se me compras. Eso é moi, Aunque sea de xoguete. Eso é moi do Brasil e de México, sabes? Que a xente Que fan móvese... A ver, ahora xa estamos no 2026, non? Un teletransporte, estou aquí ahora... Ríos. Eso era tal. Vámoslo intentar. Eu non che prometo nada, vámoslo intentar. O que sí que vamos facer no programa de hoxe é cociñar. E temos receitas interesantes porque a directora entroulle como unha vena contundente nestas últimas semanas. E quere receitas... É inverno, me fai frío, Claro, hai que ela comer, hai que comer. Andalle pedindo a xente que nos mande receitas contundentes. Así que a ver que nos trae Merchi de Santiago. Hola, son Merchi, veño de Santiago, da zona de San Marcos, e hoxe desperteime así con ganas de tortilla. Na miña casa, pues bueno, fago así con patatas, ovo e pouco máis. De vez en cando unha verduriña e tal. Vamos a ver hoxe con que nos poden sorprender estes cociñeiros e que se pode mellorar nunha tortilla. A ver se hai algunha sorpresa. Mando un saúdo da miña familia e os meus compis de traballo. Gracias. Veña, un aplauso para Merchi de Santiago que está connosco. No, tortilla. Baila. Ti vas bailar, Moi ben bailado, moi ben bailado. Eu bailo moi ben. Eso xa é entroido, Eso Este xa é entroido. Opa. Traía un anillo hoxe. Como a convidada de Santiago, o título do programa chama por Santiago. De Santiago á illa, tortilla. Así que nós imos facer unhas tortillas contundentes, de carga calórica, de días de frío, de chuvia, de neve, como os que están pasando estes días. Xulio Mato, Menos mal que se levantou con ganas de tortillas dunha cousa máis complicada. porque non tes ganas de traballar No, moito? claro que teño ganas, vale. pero, bueno, tortilla é algo que é moi doado de facer, moi versátil e dá moito xogo. A Entón, tortilla é moi habitual na gastronomía da xente todas as semanas. hombre, unha polo menos. Unha polo menos. É dos mellores platos que hai. Exacto. E para mí é exacto. dos meus preferidos. Entón, nós non vamos facer tortillas das habituais neste programa. Si queren a tortilla habitual, poñan outro programa de cociña, porque aquí non é. Que Nós vamos facer- en directo non hai, Non hai. escusadelo buscar. Exacto, excusádelo buscar. Xulio, como vai ser a túa tortilla contundente? Pois mira, vai ser contundente, e vai ser con ñoquis tamén, e vai ser con bacon. O sea, vamos a facer unha tortilla de ñoquis a carbonara. Tra! Tra. Rosalía tra, Tra, tra. Ostras, con ñoqui. Xa verás que rica. Ñoqui, touciño entrefebrado. Esa cara é boa, non? A mí que cántame. Home, claro, ti que ves Carbonara. de la Bella Italia, Oh. é para que non botes de E mira que comín carbonara, Sí. Pero Pero como esta, non. Agora quero probar a tortilla carbonara. Pois E eso saliu unha non fa. se lle ocurreu aos Hasta fixo italianos. así. Non se lle ocurreu aos Empezou italianos. a salivar. Empapulou. A pastosidade, a pastosidade. Sí, sí. Begoña, Pois eu nada, eu quedome na gastronomía de Galicia. Vale. E vou facer unha tortilla de pulpo e tetilla. como está? Mire, solamente tens que observar. Moi E unha ben. lata de piquillos. Joder, vai Que estar... para facerlle unha salsa. Vai ser boa, Sí, porque lle faltaba contundencia a tortilla. E vámonos a facer. Pois, señoras e señores, se queren ver o que pasa neste A Voltas co Prato, teñen que quedar con nós. Marchamos un segundinho na máis, un anuncio a publicidade e cociñamos no A Voltas co Prato. Ahora mismo.
da tarde estamos na Voltas co Prato, imos a cociñar tortilla e Xulio Mato talle fervendo xa agua. Por que non dís 6 en Canarias? Que queda moi ben. Porque tamén nos vende de Canarias. 7 da tarde, 6 en Canarias, 6 en Londres tamén para a xente da diáspora que nos ve. Non sei que hora será na Argentina, ademais, non sei cantas son, 4, 5, 6 horas, non sei exactamente. A hora que sea. Xente de Andorra que tamén nos ve, que mandamos onte saúdos, pois de Portugal, pois son as 6 en Portugal. Pois ao final non vou cocer os ñoquis. E seguimos na Voltas co Prato. Culpa túa, Xulio Mato, tortilla. Bueno, agua con sal fervendo. Moi ben. Vale, ñoquis. Ñoquis. Nada, son uns segundiños, vale? Cañoquis. Cañoquis. Moi malo ese, Malísimo, pero gustouche, Mira, vámonos... Sí, a mí me gustan esas tonterías, Yo sabes? sei. Bueno, vamos a ver, eu para que quería os boles. Deixame pensar, que me estou liando. Bueno, mira, temos aquí uns boles que vou poñer aí pa cando se me ocurra. Para cando se me ocurra. Vamos mover un poquinho isto para que non se apelmace. Os ñoquis é esta cousa que É unha cando pasta de flota pataca. hai que sacarla. Eso é. Entón vamos ter, mentras non flota, esta cousa así. Va a divulgador astronómico. Esta cousa non. É pataca, pois. Claro, esta cousa non. Esta cousa de pataca. Esta cousa de pataca que fan os É italianos, unha pasta de pataca, é unha pasta de pataca. Aquí. Eso. Por eso, vale. A túa tortilla non vai levar pataca como tal. Leva ñoquis. Leva ñoquis. Como fía, Leva cañoquis. Lleva cañoquis. Bueno, madre mía. Está moi guai, Sí, estás hoxe... O próximo programa que fagamos de cociña tense que chamar Cañoqui. Vale. Pois mira, aí temos... Cañoqui, na televisión de Galicia. Que sí... Convidado especial, Xosé Ramón Galloso. Madre mía. Vale. Sí, ¿no? Xa está. Mira, aquí temos touciño, vale? Touciño entrefebrado. En este caso é afumadiño. Podemos utilizar panceta, guanchale, papado, que queiramos. Xulio. Vale. É que desde que volvín de vacacións aínda non Que? falamos nada na nosa campaña das badaladas. É verdad. 12 ñoquis, 12 badaladas. 12 tortillas. 12 tortillas. 12 tortillas. Sí. 12 criollos. 12 costillas. 12 costillas. 12 badaladas. 12 sarténs. Tocamos a 4. Queremos dar as badaladas de final de 2026 para 2027, Televisión de Galicia. Presentamos a nosa candidatura. Sí. Xa que outro ano máis non somos candidatos a mellor programa nos Mestre Mateo, que máis vos dá? Non sei por qué. Que non sabemos por qué. Que máis vos dá darnos as badaladas? A ver, Sí, é verdad. Además, Alguén ten que dar. Alguén as ten que dar. sabemos contar. Sí. Que importante. Claro, que temos dúbidas de que o resto do mundo saiba contar, non? Sí. De dedos máis 2. 10 máis 2. Podemos poder 4 cada un. Non temos fallo, Por Mira, favor. durante esta campaña xa cocín os ñoquis. Vale, xa están flotando, así que xa os sacamos. Wow, como mola Punto. uns Esta auga ñoquis. vamos a retirar, pero non a vamos tirar porque unha parte vamos a aproveitar. Na vale? vamos tirar, Na- Qué non bonito, a vamos tirar. No. Moi ben dito, gustou. Bueno, Na vamos tirar. touciño, aceite quente, touciño. Vamos a saltear o touciño que quede un pouco crocantiño. Vaya tortilla para ir... Vamos. Esto para ir dormir a siesta. Sí. No, a ver, eu voy a decir... Non sei. Esta grasa vamos a aproveitar. Para ir tamén. podar as maceiras, que é época ahora. Claro, sí, non vou facer todo irmán. Claro, Terás que facer algo ti tamén. Algo tamén. Ahora deixar a Xulio Xa Mato me que acordo está... para que quería o chile. Os ñoquis, os Xa boles, que quería ¿para o qué? bol. Vamos a pasar isto para aquí porque o bol fai me falta. Aí está. Bueno, Non me fai falta outro porque este vamos a utilizar para ir facendo xa a nosa carbonara. Pero se queres ir con Begoña vas e despois é que tiña aquí. espérote. Vale, pois veña. Vamos con Begoña e deixamos a Xulio Mato cos seus ñoquis. E seu touciño entre Aiño. Nin duro, nin moi grandiño. Opa! Begoña Vázquez vai facer unha tortilla con tetilla Con tetilla, polvo. Sí. E máis tamén tes aí pementos do piquillo, o que Pementos son? do piquillo, sí. Mayonesa de piquillo. Vas facer mayonesa de piquillo? Sí. Tens moito E por vamos a meter o queixo, unha roda de queixo dentro da tortilla. Que che parece? Ai, pareceme maravilloso. Pero, no, tens que cascar os ovos coa tua técnica. Co dos dous? Sí. Sempre Sí. hai un marolando que outro. Siempre. É verdad. Mira, este ahora Ves, mesmo ahora era es. o máis duro antes, pero ahora xa non é. O máis duro. Sempre é así, é a vida. Cantos ovos seguidos pode partir o mismo ovo? Non, porque moitas veces escacha o que estás partindo. Claro. Agora porque cuadra. Este está duro, este comeu cáscara de marisco. Vale. Hai que dar a cáscara de marisco ás Vale. pitas para que che collan calcio na... Claro. Ah, por iso hai xente que lle pon como aos canarios, o do... Que é? O dos... Colles os calamares, non? O que é? Compras unhas almejas na pescadería. Así, Fas unhas vanillas. almejas.
Esas cunchas das almejas, botarlas no galiñeiro, xa está. Son clásicos, sí. Pois mira, aquí o que vamos facer é botarlle 6 ovos Vale. e vamos engadir 2 xemas. Vale? Por qué? Xa cho teño dito, porque No, aportalle moitísima máis cremosidade. Bueno, por É non moitísimo máis sabor. Xa temos feito así algún así. É igual. Pasa que hai no Aí que vai. recordar. A xente. Moi ben, pois entón, 6 ovos e 2 xemas máis para aportarlle cremosidade á tortilla de Begoña Vázquez. Eu tirei que as claras que me sobraron, pero podense guardar para facer unha tortilla francesa. Non digas que estirar só. Bueno, pues é verdad, non me viu a xente, collín as zapatillas. Cuidachelas poñer aí. Verdades 12 badaladas. Vamos chamar a nosa convidada de hoxe, a ver se ela tamén quere que deamos as badaladas do ano 2026-27. Recibimos cun fortísimo aplauso a Merchi de Santiago. Un aplauso para ela. Hola Merchi, que tal? Hola. Como estás? Bien. Antes de nada, és da familia das Beiras, ¿De qué beiras? da raxería. De esas mismas, sí. Ostras, que familia, Son a irmán. Eres a irmá? Home. O sea, eres tía de Tania. No, O qué? son prima de Tania. Prima de Tania. Son prima de Tania. O pai de Ostras. Tania, o pai son irmás. Ostras, Cuidado que familia de artistas. Cuidado que familia. Saben cociñar, saben Y de mala cantar. leche. Increíble, Moi ben, un bico para Tania Beiras. Vamos con Begoña, veña, arrímate aí, por favor. A ver, Merchi. Begoña, que estás facendo aí? Mi madre, unha Ben, tortilla, unha vida, tortilla. que boa elección fixestes, Sí, A mí verdad. é De un dos familia Ah, ou de de pulpo, receita? claro. No, de receita, porque De de todo. familia eu non conozco casi nadie. Entón, a receita sí que me encanta, porque me encanta a tortilla. A mí é un dos meus platos preferidos. A min tamén, pero... Sí, como che gusta? Pouco feita ou moi feita? No, Normal. Normal. Tirando a pouco. Pero, bueno, o huevo que non se vexa moito, Sí, máis ou menos Sí. no medio. Vale. Vale, xa o sabes, non? Xa, sí, claro. A cremosidade, xa que lle botaste demais, xa lle podes Sí, sí, quitar. sí, sí. Xa lle podes quitar as No, dúas... porque leva queixo no medio, entón... Moi ben, eu moi ben. cremosidade As vai dúas levar o xemas queixo, sempre entón... Sí, ahora non a chantes. No, no, Xa as no. dúas xemas de máis. No, pero isto xa é a potencia de sabor que lle dá. Vale. E a tortilla é moito máis amarela. Mira, estas pitas comeron millo. Faise moita, Non sabías? moita tortilla na rexería. No. No. Sería pulpo a raxo. Pulpo raxo, sobre todo. Ah, pois mira, pulpo é verdad, pulpo... Pulpo a raxo. Pulpo hoxe temos porque vai ser unha tortilla un pouco especial a de Begoña. Vai levar pulpo, queixo titilla, vai levar unha maionesa de pementos do piquillo. Exacto. Ajá. Gustan os pementos do piquillo? Sí. Bueno. Ai, que pena que non dixera que non. E voulle meter o queixo nunha roda dentro. Vou facer como se fora unha tortilla rechea, pero ca roda de queixo dentro. Pero- Un cachiño. A ver, Pataca. sí. Con ovo. Sí. Vou facer a masa do ovo ca pataca. Sí. Vale. Depois vou poñer un pouquiño da masa do ovo Sí. e a pataca. Vale. Vou meter o centro o queixo e voulle botar máis pataca por encima. Un torxe, unha roda así de queixo. Claro. E pois vai quedar no medio tú a cortar, colles un cachiño de queixo e pois leva o pulpo encima ca salsiña de... Que invento, Sí, bueno, inventos. De probar o pulpo de outra maneira. No, moi ben, sí. É unha tortilla Suena ben, curiosa, polo menos. Curiosa, non? sí, bueno, Polo menos diferente. Diferente. Pois A ver esta é a o que pasa. proposta de Begoña, que che parece? Pois, de principio ten boa pinta. En principio Despois habrá parece que sí. probar, pero ten... Imos ver a de Xulia, a ver se che parece que tamén ten bo aspecto ou se ten Hola, moita Merche, carga ben. calórica de por medio. Vamos a con cebola. Gustache con cebola ou sin cebola? A mí sin cebola. Sin cebola, pues mira. Vamos a ser sinceros. Esto boteina a facer para que se vira que podemos facer a opción con cebola, que eu vou a facer sin cebola. Vale. Vale, Vale. es que Eu vou a cebola. facer sin cebola. O sea, que gastache la cebola para nada. Gastei a cebola, pero para que se vexa que é moi doado. Vale, que tamén se pode- Usámola para desgrasar, é moi... É instructivo. O votamos ou instructivo. non votamos. Pero Vale. neste caso non vamos a votar. Mira, 3 xemas, vale? E grasiña, eu non lle vou botar pataca, vamos usar eses ñoquis, vale? Que son, xa sabes que é esa pasta de Sí. pataca. Esto sí que non o biches na vida como a min, verdad? No, facer a Na tortilla vida. así, no. Coñones. Están escaldadiños e agora vamos a saltear un pouco para que nos collan un poquinho de cor, vale? E que nos fagan un poquinho de costra para topar esa costra crocante na tortilla. Mira, aquí teño 3 xemas de ovo, un poquinho de pimenta e botelle xa parte da grasiña. Isto vamos a sacar do lume porque é absurdo cociñala, se Sí. non vamos botar. Sí, sí. Vale. Eso resta puntos para as badaladas, Claro. No, Desperdiciar unha cebola. Esto vamos a guardar para un bocadillo que vou comer eu despois. Vale. Vale, Nunca xa está, se aquí non se perde tira nada. Nada. Entón, bueno, Son as decimos... claras de Talla por Begoña. encima despois. Eso. Mira, temos aí as 3 xemas, a grasa do touciño e vamos facer ahora a carbonara. Entón vamos botar unha boa tirada de garmesán, vale? Non lle chores, non lle temos- chores. No, que ainda lle vamos botar máis queixo Ah, despois. vale. Aquí temos a carbonara, vale? Que é a xema, a grasa e o queixo. Guau. Vale? E vamos a aproveitar un poquinho desta agua da cocción. Para que nos quede... Pero non lle podes motar moito se non calla, che non? Claro, un poquinho só. Para que nos quede unha cremiña.
Entón, ahora disolvemos isto aquí e xa vamos ter esa crema. Móveme isto, cañota, que senón... Móveme isto, cañotes. Móveme isto, cañotes. Falarnos mal entre nós tamén quita puntos para as badaladas, Bueno, eu creo que os dá. Sí. Entón, mira, vamos a abrir aí para que nos caia a bola de queixo que temos aquí. Vamos a preguntar a Merche, antes de sentarse na zona de sufridores, se tes que escoller unha, cal levarías, cal crees que lle pode gustar a tua extensa familia dos Beiras e das Beiras, cal crees que lle gustaría a Tania, cal levaría para a orquestra? Aquela. Bueno, a de Begoña. Bueno, a mellor por esta gustalle máis. Esta Catania gustalle moito probar, Pois, mira, Cousas novas, veremos a ver. Sí, sí. A Tania gustalle moito probar. Despois terás Hai que pensar pa quen. que escoller. Bueno, Pero esto xa guíate vemos, polo teu gusto. Claro, depende do que me gusta a mí, ¿no? Guíate polo teu gusto. Vouche pedir que vayas a zona de sufridores, despois chamamos, te vale? Moi ben, Un aplauso gracias. para Merche, que está con nós con a Voltas Copradas da Televisión de Galicia, vende Santiago de Compostela. Bueno, hoxe é San Brais e sei que o día xa ten unha hora e media máis, pero como o sol temos pouco, hoxe chegamos luz á vosa tarta, a vosa tarde, non tarta, con dúas tortillas que son doutro mundo, con permiso das nosas tortillas de sempre, que son as mellores, hoxe toca probar outras elaboracións. Existen tortillas en pataca? Pois polo visto sí, e recheas con verdura, peixe ou cefalópodo. Tamén, en Salamanca, Cantabria ou Asturias saben moito deste tema, O máis interesante destas propostas, pois todas son deliciosas e permiten experimentar con sabores novos sen complicar na cociña. Por iso, se estades entre o 99% dos galegos que cean tortilla unha vez á semana, como dixo Xulio, animádevos a probar as nosas receitas de hoxe, seguro que levaredes unha sorpresa. Lembrade contarnos cal é o voso favorito. Como sempre, estaremos escoitando todo en @voltascoprato, así que, por favor, seguídenos e dádenos moito amor, moito cariño e sorprendedevos con estas receitas de tortilla que temos hoxe, como a de Begoña Vázquez. Estou cantando sartén, É lo que lle pasou. De tortilla, bocadillo de tortilla, bocadillo de tortilla, bocadillo De tortilla, bocadillo de Está tortilla. moi de moda. Cuatro bocadillos de tortilla Oh, comerías, cantos, Cuando Eu estabas canto. na universidade. E a bueno, e pinchos en Bilbao Sí. é moi típico o pincho de tortilla. Sí. Entón, claro, na uni, que hai sempre cafeterías e demais, na uni, había unha cafetería que tiña, xurche, 10 tipos de tortilla. Buah, que paraíso. Todo que lle poña, además fan unha tortilla e ponlle por riba, ao millor, pois, chamou que sexa tal, é maionesa ou unha tortilla francesa por Para riba. todos os sabes? gustos. Boh, eso é... Tortilla con chapela. Tortilla con chapela, exactamente, tortilla con chapela. Moi ben, Xurimato, como se nota que é Euskaldun. Cuidado, Tanto cuidado, sei, este non Como queima. se nota, Que é Euskaldun, o rapaz. A ver. Pois sí, que rica está a tortilla con chapela, Mira, Aquí sería hai que tortilla cantar- con boina. Vamos a cantar ben isto. Puxen isto perdido, Sí. O meu amigo Uxío estaría enfadadísimo contigo, Saltou Mira, pai. por todos lados. Diría Uxío. Vamos alá. Desfeita a cociña. Vamos a cantar ben isto. Aí vai. E esta tamén a vamos a cantar porque vamos a tostar un pouco de pulpo. Isto non vai, Bego. Non vai. Mira. Deixa, deixa. Ahora Deixa, enganchou. Vamos lle botar uns cachiños tamén de pulpo na masiña, vale? Na, perdón. Na masiña esta. Ah, xa vai Masiña. Na masiña. Na amalgama, como diría Xulio. Sí, exacto. Vamos picar un pouquiño máis. Non se ve moito, No. Así. Así, vamos a apartar así, para que se vexa ben. Guau, pulpo begoñístico. Aí. Sí, que se me ve unha pulpera de verdade cortar con coitelo, coitelo, pero igual. nos restaurantes córtase moito con coitelo. Igual pulpo, che cortan a ti o pescozo. Pode ser. Eso pode ser. Non estaría mal. Pode- Pero pero nos restaurantes sí que o facemos moito con Vale. coitelo porque non temos a habilidade que teñen eles, Mira, vamos. teño unha pregunta para ti. Teño un curmán que vai ir ao jorobe Sí. comer unha mariscada. Entón preguntoume que hai que pedir si ou si no jorobe. A parte de centola. Ostras, centola. Que aparte- Centola, home mexillón, ameixa, berberecho... Que ali teñen de todo, Todo, digo, lle pide toda a Todo, carta. sí. Bueno, a ver, ahora que é? Estamos en xaneiro. Claro. Xaneiro é maravilloso. Xaneiro... Bueno, estamos en febreiro, febreiro xa. febreiro. Joder, xa pasamos de mes. Entón, Día que? 3 xa. Día 3. Estamos a día 3 de febreiro. Nada, mira, o centolo está boísimo. E agora é época de lenguado. Oh, Eu, para min, é un dos que máis me gusta. vale. Vamos a Entonces botar está entón aquí, vamos deixar que cante isto ben, ves? Bueno, a ver, que? Un pouquiño de aceite. Poquinho bo. Un pouquinho, Aí vai. ves? Non veñas a meterte aquí na miña mesa, porque Vai, isto tamén resta vai para as facer, campanadas. recordamos que aí no medio vai meter unha roda de queixo de tetilla. Vamos a deixalo así. Que rico, Aí vai, que me caí unha. Aí. Guau. Deixar que se cociñe un chisquiño, vale? Guau, roda, Aí, roda. e aí vai. Bueno, E aí vai para dentro. bueno. E agora
Vamos a botar... Por riba, non? Sí, vamos a deixar que cuaje así un chisco. E como lle vas dar a volta despois, Bego? Cun plato. Despaciño cun plato, a ver como sale. Xa, pero é que vai che quedar a roda como... Como aquí. Vai a quedar ben, home, vai a quedar ben. Non te preocupes, sei, vale, vale. malo será. Vale, vale. Tere, tere. digo Eso me gusta, E esa. agora vou ir Non digo pasando, nada. vou ir baixarlle un pouquiño a temperatura, Porque igual a queima. porque igual a queimo non quero, e esta sartén non é a miña. Entón, isto non é lume. E o lume é unha cousa e a inducción é outra. E a sartén é outra. E a sartén é Vale, outra. cando lle vayas dar a volta, avísame, vale? Podes avisar? Queres ver o experimento? Sí, Quero sí. ver o experimento. Vamos con Xulio Mato, ven. Porque además temos que repartir tamén cartos. Sería un pouco feo que non repartíamos os cartos hoxe. Home, digo eu. Señoras e señores, de que é a tortilla que fai hoxe Xulio Mato De ñoquis. ou de gnocchi carbonara? De ñoquis carbonara. Ñoqui carbonara. Gnocchi Ai. carbonara. Sí, que ñoqui non ten plural, é verdad, é ñoqui. Non sei. Sí, sí. É ñoqui carbonara. Gnocchi carbonara. Perfecto. Ñoque. Gnocchi. Ñoque. Ñoque. 664-4834-19. De que é a tortilla Xulio Mato? De ñoque. Gnocchi Carbonara. carbonara. Gnocchi carbonara. Chamade ao 664-4834-19. Repartimos cartiños que non nos dixen antes, pero bueno, ese é o teléfono do programa, podedes chamar, comentar o que queirades e ademais responder á pregunta dos 50 euros. Atended aquí. Ñoque con ovo, 6 ovos, e aquí hai uns 350 gramos. Unha bolsa, non? Non, unha bolsa é media. É media. E botei, vale, para 6 ovos. Vale. Entón, temos os ñoquis, Temos os gnocchis. temos a carbonara. Temos vale? a carbonara. Carbonara que tiña o queixo, a pementa, a grasiña, que vamos a botar aquí, Uf. a grasiña do... Esta receita está me gustando moito, Xu? Home, que isto vai estar buenísimo, xa verás. E agora, vámoslo mezclando tamén con cuidado xa con pau, vale? Quitamos a varilla para non estropear os ñoquis. Os ñoquis. Ñoqui. E aquí vai tamén Uf. todo o tociño. Entón temos unha tortilla contundente, ou non? Sí. E despois, pois, che dicía que iba a levar máis queixo e despois ainda a vamos cubrir toda de queixo. Varlle facer a chapela de queixo. Vamos a facer a chapela, non, vamos a poñer as canas de queixo. As canas de queixo, exactamente. Entón, agora, isto ten que estar... Oye, está apagado ou que? Home, Xulio, por favor. Apoyáchete. No. Eu non toquei nada. Tiveras quieto. Non toquei nada. Bueno, pues eso. Mira que pintaza vai coller isto, eh? En que punto quedamos que che gustaba a merche a tortilla? Ben calladiña. Calladiña. Que non se vexo ovo. Que hora temos? A ver se me dá tempo. Que non se vexo ovo. Son as 7:18 minutos Bueno. da tarde. Bueno, pues a ver se nos dá tempo. Pouco nos queda de Vamos a esperar programa. un poquinho. Bueno, Pouco pero nos queda de... non vamos a arriscar, porque senón vou facer un revuelto de ñoquis. Vamos a ver. Vamos á terra de Iago Aspas. Imos a Moaña. Juan Antonio, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Pois sentado no sofá mirando para vos. Moi ben. Moi ben. É onde mellor se pode estar nun día como hoxe. Non sei como está o mar por aí por Moaña. Bueno, xa está un pouco metido na ría. Non creo que este moi bravo, non? Está un poquinho bravo. Está a marea alta, ademais. E chove? No, de momento no. Bueno, por mellor, Pois mellor. xa é algo. De todo o xeito está ben na casa vendéndonos a nós. Home, onde mellor estás? Non hai que sair en ningún lado. Non hai que sair en ningún No, lado. no. Veña, por 50 euriños dime de que é a tortilla que fai Xulio Mato. Ñoquis carbonara. Moi ben, un aplauso para Juan Antonio que leva os 50 euros do Voltas co prato. Juan Antonio, antes de nada, quero que me digas que che parece a invención dos gnocchi carbonara. Pois ten moi boa pinta. Moi Ah, que boa sí, isto é unha maravilla. E o de Begoña, que leva o queixo, a maionesa do pimiento do piquillo, o polvo, que che parece? Ainda quizás me gusta máis. Ainda quizá me gusta Inda máis. quizá me É gusta máis máis. galego. É que é máis galego, non ves? Respetando moito a Julio, gustame máis. Bueno, bichis. Está facendo... É que non o eu. No, dixo que respetando moito a Julio Ah, que... bueno, home, sí, non é... Non Non hai problema. Non hai problema ningún. Non hai problema. Pois mandamosche un bico enormísimo, parabéns polos 50 euros, xa sabes que esta é a tua casa, podes vir cando queiras, vale? Moitas gracias. Veña, un bico grande, pero ben, Taroguiño. Taloguiño, chao, chao. Chao, chao. Chao. Chao, chao. Como Bueno, vas? pois mira, xa... O mira, cumula pois- carbonara, eh? Home, é que é carbonara. O ule moito carbonara, Tal eh? cual, ahora o medo que me dá é que se me agarren os ñoquis, é o único que estaba pensando agora, digo, e se agarran os ñoquis? E quen lle vai dar a volta primeiro dos dous? Ah, non sei. Volta inminente da miña tortilla. A volta inminente. É inminente xa. A volta inminente. Podo esperar Vamos con 30 segundos. Dará a volta? Non lla dará? Home, va. Veremoslo, unha volta escoprato. Dou ya un que se desfaga, Vamos non te con ela. preocupes. Eu teño que esperarte. Sí. Pero dou ya xa, Xulio, eh? Teña un poquinho de pan. Que pasará antes? Abrirán a 52 polo a neve ou dará a volta ben Begoña? Aí vai. Que pasará antes? Para que resbale ben,
un pouquiño de aceite no plato, intentar que sean planos. Tamén hai unhas tapas que valen para darlle volta á tortilla. Mira, mira que ben se Vai. traballa Cañotas, Aí vai, atención, música de tensión. Para. A ver, Cañota, non vou estar aquí toda a vida. Pero, muller, estás facendo televisión. Cañotas, eu teño que dar a volta, Vai. Bueno, bastante ben. Vamos a dar un aplauso a Begoña, bastante Aí vai. ben. O problema que podía causar. Non lle gustou como lle daba a volta, non lle gustou, Ela porque puxeme colorada. Puxeche mala cara ahora. Non, puxeme colorada. Puxeche mala cara. Vamos con Xulio, a ver que faz Xulio. Eu teño que dar a volta si ou si. Música de tensión. No, é dar a volta a unha tortilla. Espera, bota. Vou. Bota ahora. Vou. Es que dámeme dos ñoquis. A ver, si llevan a escapar los ñoquis uno. Yep. Bueno, outro Que? aplauso. Home, claro. Estou de primeiro de tortillas. Moi ben. Ahora vamos a Pero deixar si aí. ti liáchela neste programa coa tortilla. Ti liáchela neste programa coa tortilla. Bueno, eu liei neste programa con moitas cousas. Con moitas cousas moi fáciles. Non dice, é de primeiro de tortilla, hai tantas cousas de primeiro que fixeches mal neste programa. Bueno, por mala sorte. non todos somos grandes divulgadores Claro, gastronómicos. Evidentemente, evidentemente. Pois ahora, que se nos tal, mentras se nos vai Non todo o dobrando mundo se por aí... pode autopoñer. Autopoñer. O nome, aí está, autonomear. Divulgador gastronómico. Bueno, pois ahora vamos relar un pouco máis de queixo. Merche, gustache moito o queixo? Sí. Sí, entón vamos a botar todo o O queixo, queixo que sí. tiñamos pensado, A porque cebola tamén lle non, pero podíamos o queixo botar sí. menos. Pero vamos a votar. Pero vamos a votar. Pois vamos con Merche, veña. Vamos a falar con ela. Vamos con o público da Voltas comprar, pero vou, Merche, vou. Veste, por vete aquí. Ai. De este sitio. De este sitio. Como estás? Bien. Ben? Bien. Sí. Eu... debía ir outra vez Xulio a volta. Eu estou un pouco impaciente, sin palabras, porque... Non sabes cal escoller. No, eu non sabría cal escoller. Claro, pois creo que vamos ter o mesmo problema. Eu ahora mismo estaría nervioso se fose ti. Eu tamén estou un pouco nervioso. Porque tes a presión de toda Galicia. Que non sei cal das dúas Hai máis de escoller. 2,5 millóns de persoas, máis a diáspora, imagínate canta xente por aí, mirando para ti, dicindo que escollerá esta muller Pois... da familia Beiras, máis que coñecida en toda Galicia. Atención sobre ti, tes a lousa do país en riba, Estou aí mirando, a ver. todo o mundo Va, eu mirando creo para ti. que- Vamos facer unha votación a mão alzada, veña, a ver que lle parece, para quitarche un pouco de presión. Eso, que van opinando, a ver que opinan Para que o os resto da demais. xente tamén Vamos a opine. ver, Veña. eso. A ver, quen cree que levanta a mão os que pensen, as que pensen que a tortilla de Xulio Mato vai estar máis boa, a tortilla carbonara? Non se sabe, pero levantada a mão Só hai unha. pola idea. No, pola idea. Bueno, hai un pouco de... A ver, quen cree que a de Begoña vai estar máis boa que levanta a mão? Mira, aquí hai moita xente de Begoña. Ahora sí, Xulio. Aquí hai moita xente de Begoña. Bueno, Xa, veremos, xa, este xa. lado é máis de Xulio, este lado é máis de Estos Begoña. de Begoña van aí tan repartidos. Telo complicado. Aquí é Julio. Sí, este lado é máis de Xulio, verdad, sí. Telo, valo ter complicado, Pois vai a complicado, pero tampouco te sacado ningún apuro. No, eu creo que a presión vai ser a mesma. Quedamos igual. Sí, ¿Qué? pues veña, vamos ver a de Xulio, veña. Vamos para lá, dámosle un aplauso que está con nós con a volta este prato de televisión de Galicia. Aí vou. Aquí, por favor, deste lado. Bueno, pois aí a tes. Ai. Que che parece? Pois aí está, Tortilla sin cebola. Muy bien, muy bien. Ñoquis Gracias. carbonara. Mira, a cebola quedou aí. A cebola está aí, A cebola Muy bien, está aí. muy Sí, bien, sí, muy no, bien. no, A cebola está aí, non se lle non meteu. mentín. Así me gusta. Entón, mira, vamos a ver como temos por dentro. A ver se está ben calladinha, que mucho gusta. Sí, o que está claro é que a pataca, o sea, o ñoqui, non sei como a pataca que se fai máis É máis difícil fariñenta. para partila. Claro, igual nos queda o corte tan bonito, pero bueno. Pero penso que está, Ostras, mira pa aí, Está ben. Está no Vamos punto a dar da- un aplauso a don Xulio Mato, a súa tortilla carbonara feita con ñoqui. Vamos a botar un chistillo de queixo, aí, para que se deixa. Aí a temos, mira, tá aí. Ui, estou sorprendido. Ule a carbonara, Ule a carbonara. Igual a moito, carbonara, sí. Sí. É porque non a Pois- pulir. A ver que che gusta, Merchi. Merchi, agora vamos coa de Begoña. A ver, a Begoña. Begoña non estaba moi convencida da madre. súa volta. Por aquí, Merchi, por aquí, está ben aquí. Non estaba moi convencida da súa Vamos, volta. explicar un pouco, porque- Aproveitou para facer a mayonesa. A mayonesa, claro. A ver, como fixeches? Unha mayonesa de piquillos, máis ou menos 4 centros de aceite, 2 ovos e, pois, máis ou menos unha lata de piquillos que tiña aquí, podía ser de 150 gramos en peso escurrido. Aí andará. Vale, o que facemos é botar a salsiña así por arriba, primeiro, Guau. así.
Se non che gustan os pementos, botalle outra mayonesa. Se non che gusta a mayonesa, non lle botar nada. Ou un alioli, cualquier cousa, o que queiras. Isto é a gusto do consumidor. E agora poñémoslle o pulpiño así por arriba. Eso que é unha chapela, Vaya chapela. E non a tortilla francesa. Esa é unha chapela cara. Eso que é unha chapela, non a tortilla francesa. É unha chapela cara. Aquí, aí. Ese é de luxo. Entón agora vamos mandar, voulle cortar un cacho. Valle cortar un cacho. Sí. Mira pa aí, mira pa aí, mira pa aí, Que o queixiño ten que quedar, vamos. Ai, Merchi. Buah, tío, quero ver como queda ese queixo, Hai que virar aí pa a cámara, Begoña. Espera que non dou cortado, Aí vai, aí vai. Aí va. A ver, bota aí. Buah. Que gochada máis rica. Aí vai. Mira eso para que se vexa ben. Mira Ahí para va. diante. Mira. Aí está. Aí está. Pois, señoras e señores, Begoña Vázquez, unha das mellores cociñeiras que hai neste país. Un aplauso para ela. Grazie mille. Imos probar, Merchi. Vamos probar. Veña, vamos alá. Aí á dereita, esa é a túa zona, no cabeceiro da mesa. Eu, mentras tanto, fago pregunta de concurso para a xente que está na casa. Que queixo utilizou Begoña na súa tortilla con polvo e salsa, mayonesa de pimentos do piquillo? Queixo tetilla. Queixo aquí. Queixo tetilla, que é Outra vez. tetilla, non de tetilla, Queixo tetilla. Queixo tetilla. Aí está. 664-4834, un nove chamada de voltas co prato, 50 euros en xogo. E agora sí, por favor, cando queiras, Merchi, toda túa. 12 queixos. 12 queixos? 12 badaladas. Sí. 12 tortillas. Algo, tes que dicir algo sobre a nosa presenza nas badaladas? Ti que crees que deberíamos dalas? Deberían dárbolas, vamos, por encima de todo. Faltaría máis. Faltaría máis. Eso xa ni se pregunta, non? Xa ni se pregunta, preguntar, xa. evidentemente. Xa probaste as dúas? Sí. Ostras. Mi má. Estou un pouco nervioso. Un pouco de media tortilla. Espera. Podes comer máis se queres. Eu, de momento, vou repartir os cartiños. Vamos alá. Podría dar outra volta. Imos a Vila de Cruces. Paula, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Bien. Que tal o tempo por Vila de Cruces? Genial. Chovendo seguido. Chovendo. Ten que estar o embalse de Porto de Mouros petao, A tope. É que ten Que que estar... pasada que sepas os embalses, Home, que é o que compartimos os darzuelos de Vila de Cruces. Ah, vale, é que está ao lado Hombre, claro. Dun lado é Vila de Cruces. Estaba alucinando. Hai unha estrada que pasa por riba da Estaba presa. alucinando, digo, ostras, que divulgador, eu non me sei o... No. Hai unha É estrada. divulgador de embalses. A ver, Begoña, hai unha estrada que pasa pola presa. Dun lado é Arzúa, do outro lado Vila de Cruces. Acabou. O mapa teño complicado. Sin semáforo, Tens que vir ali, Sí. Está chulo, está moi chulo, é moi grande, é grande. Veña, Paula, por 50 euriños, quero que me digas de que é o queixo, ou que é o queixo máis ben que lle bota Begoña á súa tortilla. De que o queixo? Que queixo é? De tetilla. Home, Moi ben. Está ben que cho respondan por detrás. Un aplauso. Son cartos compartidos. Tiña a chuleta, non? Hai que invitar a alguén. Tiña esa chuleta por aí detrás. Sí, tiña. Vale, moi ben. Parabéns por os teus 25 euros. Mándalle un mico a 25,50 €. Un mico grande. Gracias, moitas gracias. Caraviño, chao. Pois chegou o momento de Merchi de Santiago, que leva un cachiño esperando, non sabe que dicir, non sei. Ui, que cara. Vamos alá. sí, sabe. Merchi de Santiago, teno claro. Quen gaña o A Voltas co Prato o día de hoxe? Begoña. Begoña Vázquez, pois é o queixo, polvo, mayonesa do piquillo. Begoña queixábase de que non gañaba, leva 2 días seguidos. Señoras e señores, nós marchamos, queden coa actualidade, coa hora galega. Vémonos mañán con máis recetas, como sempre, no A Voltas co Prato a Televisión de Galicia e ás 10 a penaltis na Radio Galega. Chao. Que niño mellorciño, unitas charangas, gaitas e bombos, cos emigrantes, festexando todos, de Santo Domingo, México, Argentina, e despois do pulpiño, cañitas de crema, e viño. Hey, hey.